introducción a todo o que o proxecto en xeral, pero incluso a unha restauración histórica, arqueolóxica, social, etc. da produción de sal. Agora vai falar Marco Peroso Comesaña, ela tamén é arqueóloga e arqueóloga profesional, e no seu caso falaremos especificamente das intervencións que levou a cabo, por unha parte nos proxectos con na zona de Oña e máis recentemente con Brais, o propio Brais na zona do Seixal. Bueno, falaremos especificamente destes dous elementos. No primeiro momento, no ano 2015, a Xunta de Galicia sacou unha serie de intervencións nunha serie de xacementos que estaban desafectados pola acción mariña. Era unha serie de estructuras que non se sabía moi ben que eran, foi unha serie de intervencións de urxencia para intentar identificar estes sitios, saber a súa tipoloxía, a súa cronoloxía, se eran algo ou non eran nada. En este momento documentamos o evento como arqueóloga autónoma coa empresa de arqueoloxía, con María José Bóveda, a traballar neste punto. O primeiro lugar onde intervimos foron as arenas do Seixal, este é o emplazamento delas. Un pouco, estes son distintos pistas de emplazamento, o seu entorno xeográfico, e isto eran as estructuras que atopábamos en superficie ao inicio dos traballos. Atopábanse unha serie de muretes, de pavimentos, de lousas que non se sabía moi ben a que correspondían, si eran algo, si non eran nada, si eran algo contemporáneo, si eran palos de ficas. Manejábamos todas as opcións. Entón, empezamos a excavar un pouco a documentarnos. Estos eran as estruturas que aparecen en superficie. Isto era o inicio dos traballos. Como vedes, aparecen na praia de Seixos e non había ningún material, ningún resto material que nos pudera decir algo. O que fixemos foi mirar ao redor. No redor aparecían os xacementos que estaban catalogados como as salinas prerromanas do Puntal de las Lagoas, e tamén mirábamos ao redor e víamos que había unha serie de condicións naturales na zona para a obtención de sal, por insolación e por vento moi importantes, xa que esta parte, isto acá abaixo, é o que chaman Fonte Quente, que é un sitio onde en verano recóllese moitísima sal. E máis, nos nese mesmo, foi no ano 2016, perdón, no mes de agosto recollimos sal e se recolle sal naturalmente ali nas grietas das rochas se aparece. Os traballos arqueolóxicos do Seixal, eu vou seguir referindo nas salinas como do Seixal, porque que nos, desde o principio, tamén nos dixeron os veciños o topónimo Conguido, o topónimo que se decidiu darlle a zona era o Seixal, xa que estaba na zona de Seixos. O Conguido, eu ali non sei, xa logo discutiremos, pero está catalogado como o xacemento do Seixal Fonte Quente. Son as arenas do Seixal Fonte Quente, porque o Conguido
6 anos. O novo do Cumprido non vamos a ver. Pero eu todo teño como... Ese topónimo xa conecíamos, pero todo o mundo nos decía que eso sí que era os 6 anos, porque estaban nos eixos. Bueno, nese ano 2016 entramos nos 6 anos e fixemos unha primeira revisión bibliográfica, unha excavación, bueno, foron as condicións que nos deu a Xunta para actuar no xacemento. Sobre todo, o punto máis importante era o terceiro, que era a caracterización do xacemento a nivel formal, tecnolóxico e cultural, é dicir, ver que era eso. Isto foi a área de excavación das sondaxes que fixemos. Atopamos unha serie de pavimentos enlousados de pedra a distintas alturas, delimitados por muretes de xisto, perdón. Fomos vendo pois, que había a nivel geológico tamén sacamos muitísimas conclusións co estudio dos niveis de seixos, da praia de seixos, había un activo que era o superior, que era continuar movéndose os en día, e un que xa estaba lapizado, que era o inferior, que cubría as estruturas de salina. Isto era na zona da praia. E despois, bueno, os enlousados, os muretes, documentamos canles de paso, bueno, fixemos tamén sondaxes baixo enlousados para ver un pouco foi intentar ver que era todo iso. Documentamos moi pouquinho material e o material era un pouco dubidoso, en la que hai un fragmento de ánfora, un fragmento de cerámica posiblemente castresa ou de tradición indígena, e un posible man de muiño que pode ter relación con algo asociado a sal ou non. Respecto ás sondaxes que fixemos na zona interior, tamén foron productivas, vimos que seguía o xacemento existindo e que aparecía, continuaba, aparecía un nivel moi... O nivel nesta zona xa cambiaba. Xa non había praia de seixo, sino que había unha zona de fincas traballadas desde moito tempo, onde aparecía material moderno, chegando a cachar hasta a salina. Bueno, estes son as sondaxes que fixemos no ano 2016. Nesta segunda sondaxe vese que deixamos aquí unha especie de murete que salía. Isto é importante na excavación que fixemos este ano. Como non teñamos claro a que respondía este muro, o deixamos, fixemos unha cata aquí para confirmar que estaba a salina por baixo e deixamos a cousa aí. Bueno, este é o proceso de excavación, os materiais que atopamos, os materiais que estaban cubrindo as salinas son materiais modernos e contemporáneos mezclados, e xusto na parte asociada a este murete era unha especie de derrubo que había encima, aparecen estes dos fragmentos que sí que son de cronoloxía romana ou indígena, e nada máis. Isto é un pouco plano da intervención do ano 2016. Como final da intervención se protexeron as estruturas e se restituiu ao terreo ao seu estado original, en previsión de que no futuro se pudera facer algo ou non, pero xa sabíamos que eran esas estruturas, que cronoloxía tiñan e a súa funcionalidade. A partir de aí, no ano 2017 aparece unha noticia no Faro e os temporais deixan ao descoberto unhas salinas romanas en Oia. Entón, aí a Xunta de Galicia, a Patrimonio, volve a sacar a concurso unha intervención de urxencia para intentar documentar estas estruturas que volverán a aparecer nunha forma coste de proyecto interno, para intentar documentar se eran iguales as da Guarda e demais. Isto é unha das primeiras visitas que eu fixe coa xente que atopou as salinas en Oia,
isto era un pouco o que se veía. Entón, os objetivos que nos marca a Xunta para levar a cabo este novo proxecto de intervención, que tamén fixe coa empresa Gabinete de Arqueoloxía, que vai a José Bóveda, foi unha revisión biográfica documental xa en condicións, facer unha prospección arqueológica da costa baixa de Ría da Guarda, buscando os puntos deste tipo de estructuras, unha prospección intensiva das arenas, das arenas que salen a Topa da Molla, e unha limpeza e excavación en 2 puntos de olla. Os resultados da prospección arqueológica, eu penso que unha das cousas máis interesantes é que esta zona de Costa Baixa é unha zona moi rica a nivel arqueolóxico, a nivel patrimonial, pero había moi pouquinha información das salinas e dos enlousados. A documentación inicial, fixemos unha localización dos puntos localizados no inventario de xacementos arqueolóxicos de Galicia, fomos ao arquivo do Museo de Pontevedra, recopilación de información bibliográfica, novas, boletíns, o boletín xa falou Brais, a asociación de tal, e consulta con expertos na zona, con veciños, como por exemplo Agustín, que foi un dos grandes artífices de todo isto. En canto ás arenas da Costa da Guarda, hai que destacar, bueno, estas eran as referencias que tiñamos, a falou Brais desto, do boletín Capizal, que sacou Agustín, José Antonio Español e Antón Ferreira. Tiñamos esas referencias, esas fotografías, e con isto fomos ao campo e fomos con Agustín tamén. Os resultados da prospección, en primeiro lugar, moitas destas referencias, ese boletín, xa estaban inscritas no inventario de xacementos arqueolóxicos de Galicia, pero con código de referencia, é dicir, no inventario hai uns GAS, que son os xacementos, referencias, que son noticias de na finca de fulanito apareceu un resto dunha técula romana ou un resto dun tal. E o que achados, que cando aparece unha pía ou aparece algo. Entón, o que fixemos foi revisar todos os puntos que se estaban dados, decidir se cambiaban de ser referencias a ser xacementos. Bueno, foi un proceso bastante laborioso e que ainda nestes momentos está dando frutos, é dicir, por exemplo, esta era unha zona que tiñamos marcada como de potencialidade e que agora fai 2 semanas acaba de facerse a ficha deste, porque este é un novo xacemento que aparece na zona que traballamos, do que falarei máis adiante. Bueno, isto foi un pouco unha tabla dos xacementos que había e de como foron, pois, estas eran as referencias, estos son os xacementos novos que fomos dando, referencias a charcos novos, porque moitos destes puntos, como non temos claro se son xacementos verdadeiramente non, os catalogamos como achados ou como referencias. Pero para que quede constancia de que todos estes puntos existen con fin de que estén protegidos. En canto a prospección intensiva na zona de Monguás e de Suso, que era onde habían aparecido os enlousados, neste punto de aquí, isto é Monguás, neste punto de aquí aparece unha das salinas nas que intervimos, que a saína das Lagoas, aquí aparece a saína de Monseiro, e aquí había noticias das saínas de Porto Monguás, que estaban catalogadas como unha referencia, dimos de catalogación de GAP. As saínas de Porto Monguás, en teoría, estarían ubicadas debaixo deste, aparecendo tamén un temporal nos anos 80, e despois se construiu este chamallo polideportivo. Si un polideportivo ou que, pero bueno, chamallo polideportivo Monguás. Encima, en teoría, construíron isto, que a xente aparta e que o ponemos despois da festa e un pouco máis. Pero, durante os nosos traballos, bueno, estos son as fotos por un profesor
profesor da zona, que había do que aparecera nesos temporais, que son estas salinas que foron as que quedaron cubertas coa plataforma de Formigón. Nos pensamos que continúan baixo desa plataforma, que non as levantaron, é dicir, pensamos que continúan incluso un pouquinho indo para atrás. Os veciños nos dicían que nesta zona de aquí, onde está hai unha especie de escombreira de toda a terra que moveron para facer a plataforma, pensan que poden estar aquí, incluso. E durante a prospección, sí que nesa zona, andando por riba, aquí vese unhas pedras que parecen uns alineamentos. En canto, bueno, as distintas referencias, aí temos a Salinas de Portomougás, e aquí todos os veciños nos levaban a un gran xacemento romano que é o xacemento das Moreiras. Aparece reflexado na documentación no Museo de Pontevedra como un sitio onde aparece moitísimo material, que visitaron moitísimos arqueólogos, non se sabe onde está ese material, todos os veciños din que han visto pedras, que veron tegulas, que veron de todo, pero non sabemos moi ben. Nos catalogamos como un achado. Nos pateamos a zona, pero non atopamos ningún resto visible. E na que todo o mundo fala de que aí hai. Aquí nesta parte de arriba hai un castro e o xacemento romano estaría na Gadeira, na parte baixa. Outras zonas que documentamos nesta prospección é Porto dos Barcos, que tamén todos os veciños nos decían que ali había. Bueno, vemos algunha pedra que pode ser, está xusto debaixo, se coñecedes a zona o Glasgow, coñecedes un restaurante, pode ser xusto debaixo da terrazadora, por si queres ver, está ali. O catalogamos como unha referencia porque non podemos decir que es esa, pero estas son zonas de potencialidade, sobre todo no Porto da Foz e na zona norte da Gunseiro, que é un dos xacementos novos que acaba de aparecer. Esta é a Salina Nova da Auga-Pende, se chama así, e, bueno, está empezada neste lugar. Agora mesmo non se ve, está tapada, se tapou para protexela, xa está a noticia en Patrimonio, el Patrimonio está agora mesmo facendo a ficha de catalogación, supónse que con este número, pero bueno, estamos nelo. Outras zonas de potencialidade da documentación destes xacementos é a zona de Rivas Altas, achegando a Oña, que nos parece unha zona moi interesante a nivel edafolóxico para ver como sería a dinámica mariña da zona. É unhas zonas moi llanas na parte de arriba que nos parece que posiblemente poidan ter salinas. Xa chegando cara a Guarda, teríamos o primeiro xacemento de Punta Bazar, porque aí hai varias puntas, que Brais falaba doutra. Esta é Punta Bazar. É un xacemento que xa estaba catalogado como referencia. Nos vimos o código legal, porque é un xacemento que, como veremos aquí, ten pías excavadas na rocha, pías en rochas exentas, como esta, e enlousados, todos un, pero todo no mesmo espacio. Isto de aquí é onde está todo. Que un pouco nos pode falar este é o xacemento de Bazar, que eu penso que o que ti pensabas que era o Punta Bazar, pode ser que é no que se falaba, no que fala no Boletín Carrizal, de que había moitísimos enlousados, moitísimos metros de enlousado. Pensamos que isto que está desmantelado, cando fomos nos no verano de 2017, estaba desmantelado, e observanse figueiras de pedras e demais. En canto a outras referencias que tiñamos,
era Costa Brava e Rego das Pombas. Aquí non atopamos a vista, é unha zona que está xa moi batida polo mar, con moitísima vegetación. Non atopamos algunha pedra que aquí vese fatal. Hai algunha pía, ahora mesmo non vexo ben onde pode estar. Hai algunha pedra, parece que hai algunhas pedras que poden ser moi lousado, pero isto revisouse como referencia. Canto a zonas de potencialidade, na zona do Matadoiro, que se falaba de que había moitos metros de lousado, neste momento está unha zona que está totalmente urbanizada e pensamos que xa todo foi destruído. No camiño da Zotaria Redonda atopamos o mesmo, atopaches ti, non se deu catalogación, o sea, como porque dudamos ao haber tantos peches de fincas, valos e demais na zona. Eu marqueina como unha zona de potencialidade, como unha especial chave, un punto arqueolóxico, pero non le dimos catalogación no inventario de xacementos. A salina de Oseizal, non seguirei chamando de Oseizal, o sento. E despois, continuando cara abaixo, con Agustín, fomos un día e atopamos a referencia, serían as zonas onde estarían Sollás e Punta Barbena, que son as outras dúas referencias de lousados que aparecen nese boletín, pero que a simple vista na actualidade non se ve nada. Respecto á intervención que fixemos no ano 2017 nas salinas de Agucheiro e Las Roas, volvemos a olla, e agora xa volvemos a excavación que fixemos. Primeiro intervimos na salina de Agucheiro, a salina de Agucheiro xa estaba bastante limpa pola xente que había descoberto a estrutura. O único que fixemos foi unha limpieza superficial, unha documentación e prospección intensiva do entorno. O lugar de Agucheiro é un lugar moi interesante porque danse varias circunstancias, continúa habendo hectáreas na zona que nos falan do aproveitamento da cultura mariñeira da zona e do aproveitamento do mar. Hai pías, pero eu penso que estas son totalmente naturais, non poden saber utilizado tamén para a extracción de sal, pero eu penso que estas son naturais, pero tamén están ao lado do lousado. Miguel, ti pensas que son de verdade, son antrópicas. Pero bueno, eso son o que discutiremos despois. Isto é o plano da salina de Agucheiro, a zona que estaba excavada, non pensamos en ampliar a excavación, simplemente documentouse neste punto que había. Estos son distintos. O único que atopamos de material foi este fragmentillo de cerámica, que pola pasta pode ser romana ou castresa, pero bueno, pode ser. Unha cousa que hai que decir é que nestes xacementos aparece moi pouco material, porque non son xacementos onde a xente viva, onde a xente coma, son salinas, a xente vai a traballar, pero non se leva ni nada, é dicir, é moi difícil atopar restos materiais da vida cotidiana. Habería restos, habería instrumental, seguramente madeira, pero cousas que non chegan ata nós. En canto a intervención na salina das Lagoas, que era outro punto que se había localizado nos temporais, esta é unha foto de trazamento. Aquí fixose un voo con dron de fotogrametría en todos estes sitios. Isto da localización na zona norte, na zona sur, que me vou a referir. Isto é o estado que estaba no momento que chegamos. Veanse máis puntos de apetites salinas, hai como uns 200-300 metros lineais de documentación de lousados. Intervimos sobre todo nun punto, que é este, onde localizamos unha serie de tanques e nos metimos para o interior, unha zanxa cada interior para intentar documentar a maturación da estrutura. Este foi o resultado. E na zona sur
menos ampla, pero bueno, tamén interesante. En canto a Salina das Lagoas, a Salina do Concheiro quedou ao descoberto en previsión de poder facer, porque era unha zona que non está tan cerca do mar como para que chegue que se desalterada, e deixouse se tapar. As de Lagoas é unha zona moi batida polo mar, e cumpriuse e protegeuse despois da intervención. Isto un pouco como foi o proceso de excavación. Hai calles, hai uns grandes depósitos de pedras de gran tamaño, no que debaixo deles está a salina. Como cousa máis interesante que eu penso que se pode ver nesta salina é a diferencia de factura nos enlousados. Hai distintos tipos de enlousados. Aquí vese perfectamente este é o enlousado, desde outro punto de vista, este mesmo, que logo metese para aquí, a zanxa, e este enlousado é totalmente distinto a este. Pensamos que corresponderían ser constantes con funcionalidade diferente. Os tanques que limpamos para o sur tamén son moi grosos, as pedras son máis grandes, están formados por cantos, non son lases, é totalmente diferente. En canto a Salinas da Lagoa, deu tamén moi pouco material, aparecen picos anquienses, porque eso, bueno, é unha práctica xeral de toda esta costa, que aparezan restos de industria lítica en posición secundaria, porque están totalmente alterados, pero bueno, sempre facemos unha recollida para intentar documentar esta parte da prehistoria tamén. Aparecen dos fragmentos de cerámica romana e isto que pensamos que é algún tipo de adorno en pasta vitria que pensamos que pode ser romano. Bueno, nesta intervención realizouse fotogrametría e fotografía aérea coa axuda de Alejandro Rimí e con Geomatic Solutions, de unha empresa e os resultados foron interesantes. E con estes prolegómenos todos chegamos ao proxecto da Guarda Parmesana. Neste proxecto a miña intervención é como directora de unha fase do traballo que é a de excavación arqueolóxica. Bueno, é a limpeza. Había dous cousas para facer. Por un lado, a limpeza do xacemento de salinas non é Feno, é Lagoas para a súa correcta musalización e posta en valor, e a excavación da salina do Seixal para a súa posta en valor tamén. En primeiro lugar, desto xa falou máis un pouco, pero as salinas da Lagoa, as lagoas son as salinas, as pías feitas en rocha, limpouse, escavouse un pouco, bueno, unha excavación superficial, non escavouse, limpáronse para de vegetación, para intentar identificar e para poder poñer uns cartéis e que se vexa mellor e que se entenda que todo este complexo. Bueno, son distintas vistas das vías que nos encontramos. Esta área máis impresionante, claro, pero esta foto é que merece a pena poñela cada 2 por 3. E isto xa é a intervención da Salina do Seixal. Isto é o estado inicial da área de excavación no ano 2018. Primeiras decidiuse excavar na zona non na praia de Canto, sino na zona da terra da pasarela cara ao monte de Santa Tera, xa que é unha zona na que se vería menos alterada por a acción do mar e estaría máis protegida. A excavación fixose coa empresa Peira, Prospectiva de Análisis Andrés Vanilla. Bueno, este era o planteamento inicial da intervención, xa que está na intervención do 2016, fixemos unha
unha intención de excavar esta superficie e facer 2 gabias. Ao final, como sempre, nas intervencións arqueolóxicas, acabouse facendo isto que vedes aquí, acabouse facendo unha intervención de casi 400 metros cuadrados e unha gabia que se estendeu para o norte por este extremo. A gabia do oeste non se fixo porque hubo un problema coas fincas, cos permisos dos propietarios e finalmente considerouse que non era necesario facer esa gabia, que non iba a aportar máis información da que sabíamos. Bueno, isto un pouco para que vexades o emprazamento. Esta é a superficie que se escavou e isto é o que escavamos na praia no ano 2016, que agora mesmo está coberto, non se ve, pero bueno, un pouco para que os fagades a idea. A excavación, a parte da excavación, fixemos unha soltase cara ao norte, porque nesta zona de aquí documentábamos tamén estruturas na praia de Cantos para intentar ver se a salina chegaba tamén nesta parte interior. Despois xa veremos. Agora xa me vou a meter cos niveis, cos resultados propiamente arqueolóxicos. En canto aos niveis non arqueolóxicos ou estruturas modernas contemporáneas. Esta é a soltase norte, que non atopamos máis que esta alineación de pedras de época moderna contemporánea, solamente aparece material moderno contemporáneo, non foi frutífera a nivel arqueolóxico. A nivel arqueolóxico sí, pero non para atopar salinas. E despois é moi interesante este nivel que atopamos na excavación principal, que estos son as pegadas do arado da ocupación agrícola da zona das salinas en época moderna. É dicir, estos son restos das marcas do arado que hai. Bueno, o veredes mellor un poquinho máis adiante. En canto aos niveis arqueolóxicos, atopamos moitísimo unha zona de derrubio moi grande na zona sur do xacemento, onde habíamos feito a soltase que deixáramos, que é esta que está aquí, que deixáramos rematar porque veíamos algún tipo de estrutura que non teníamos moi claro que era. E aquí había unha concentración moi grande de pedras de distinto tamaño, de seixos, colmatada con era unha terra moi dura, moi compacta, que nos decía que había algo baixo. Bueno, son máis derrubios, isto posiblemente sea un marco dunha finca. Bueno, un pouco o que estábamos, isto é o proceso de excavación. Estos son as estruturas xa documentadas. Perdón, isto se me ha colado. Finalmente documentamos de primeiras 15 tanques. Nesta zona de intervención documentamos 15 tanques de forma rectangular con enlousados de pedra, algúns medio feitos, sobre todo desta zona de aquí, que se resultamos cos 6 tanques que tiñamos de intervención na praia. Temos un mínimo de 21 tanques de salineiros, unhas zonas de paso que tedes aquí, porque eu as canles non as considero como canles de paso de agua, sino como canles de paso para pasar entre os tanques que tiñan a sala. Esta zona de aquí. Isto é unha estrutura que ainda estamos definindo o que é. Isto é o que vou chamar a estrutura sur e isto é a estrutura norte. Isto é outra vista. Bueno, fixemos tamén varias catas de sondase en distintos puntos para intentar identificar como era o que estaba por baixo da salina, ou na villa e demais. O máis interesante é que aparecen unhas cubetas asociadas aos pavimentos que tamén aparecen na salina de Vigo e que non coñecemos moi ben a súa funcionalidade. Supoño que será algo que podamos discutir nas jornadas de Vigo cando podamos ver se son iguais ou non. Estos son detalles da
das cubetas, detalles das canles. Isto é a estrutura sur, que é unha estrutura rectangular, da que non coñecemos toda a súa envergadura porque quedou cortada na zona da excavación. Aquí vedes que estaba delimitada finalmente por un muro, un pequeno murete, non é un muro como tal, é unha especie de murete mal feito que está circundando isto, que logo veredes o que atopamos o excavar no interior da estrutura. No interior da estrutura desmantelamos o muro, porque o muro non era muro, para intentar ver se a saída continuaba por baixo. E o que atopamos no interior desta estrutura foi outra especie de tanque sin el usado de baixo, do que non coñecemos moi ben a funcionalidade misma. Respecto á zona norte, na que atopábamos as pegadas do arado da utilización agrícola da zona, atopamos unha especie de murete de contención feito con grandes pedras, unha especie de plataforma totalmente horizontal que se abre, moi dura, moi compacta, na que fixemos unha sondase, na que se ven distintas fases constructivas de distintos niveis de sable botada. Aquí vedes outra vista do murete de contención desa estrutura, que esa estrutura está máis alta dos tanques de salinas, e aquí atopamos unha estrutura rectangular que non sabemos moi ben a súa funcionalidade, pero estamos vendo. Como último dato, decir que continuamos unha zansa, fixemos unha zansa continuando a plataforma para confirmar se a plataforma continúa, e indo para o norte, e atopamos outra acumulación de pedras que ides ver mellor despois, outra acumulación de pedras e a salina que volve a aparecer. É dicir, habería unha gran plataforma de traballo e a salina aos dois lados. Isto é unha vista da zansa e a salina que aparece. Os niveis baixo das estruturas arqueolóxicas, aparece ya directamente o cantil da rocha, o cantil que vai para o mar. Se ve na zansa tamén que fixemos, na plataforma norte fixemos unha carta para confirmar que non estaba salina en baixo e outra zansa para tamén confirmar que non estaba salina e que era unha plataforma asociada a salina, non sobre salina. Se aprecia perfectamente como é o nivel natural da zona. En canto ao grado novedoso que traio é un pouco o estudio do material. O estudio do material deu alguna sorpresa, hai moi pouquinho material, son solamente unhas 130 pezas. Nos depósitos que aparecen colmatando a salina hai unha gran cantidad de material moderno contemporáneo, indeterminado, pero xa aparece muitísimo material castreso en algunhas casués, e casués que máis avanzadas na excavación, canto máis nos achegamos ás arenas e estruturas de salina, o material é claramente castreso e romano, únicamente. Non hai material moderno ni contemporáneo. O material é todo castreso e romano. O que atopamos, parte dos indeterminados son os líticos en posición secundaria, atopamos material moderno que asociado a esa utilización tradicional da zona como fincas de labor. En canto aos materiais líticos indeterminados, asociados a salina, atopamos, líticos
dos que non sabemos moi ben a súa funcionalidade, posibles pesos de rede, e esta é a mesma pedra, e esta outra posiblemente son pedras labradas relacionadas con algún tipo de estructura ou construcción muraria, o sea, algún tipo de engranaxe, non sabemos moi ben o que é, está en proceso de estudo. En canto aos materiais romanos, no murete de contención da plataforma norte aparece este fragmento de ánfora, que este con a Hunter 70, aparecen máis ánforas Hunter 70, unha roda de pasta virgen, un grado, vidro romano. Todos estes materiais se corresponden coa fase plena de rastrer da idade do cerro, no momento imperial da época romana, e pensamos que se corresponde perfectamente co material que se atopa no castro de Santa Tecla, é dicir, que está totalmente vinculado a eses asmentos. En canto aos materiais castresos, é moi pouco de material, pero é moi claro. Son pastas con desgrasantes medios, semicacios, con fundidos, con decoracións. Isto todo seguramente falando con Pepa Rey, posiblemente sexa unha fiesta con cordóns aplanados que aparecen tamén no castro do Museo do Mar, unha peza moi semellante, unhas pastas moi semellantes tamén. A estructura, a salina, hasta que se faga a consolidación, deixouse tapada como unha especie de protección, da que agora está quedada peniña, pero intentar que por lo menos a xente non lle pasara por riba, ou que se vera que había algo que ninguén lle fora a facer nada. Agora traigo unha parte xa de interpretación e ainda non temos os planos escenizados, porque todo isto é moi recente, pero isto sería un pouco o esquema da salina que excavamos no 2016 e a salina excavada neste momento. Isto é a zona que atopamos ao norte, isto sería a plataforma, isto un pouco sería unha recreación de como podería ser o sistema. O sistema non, como podería ser. Tendo en conta as partes que están máis oscuras, que é o que temos. En canto a ver semellanzas con salinas costeiras, porque as salinas de Vigo, os endousados non son tan aparentes como aquí, pero, sin embargo, observamos as salinas como en Malta, os endousados son así, en as salinas de Cádiz, que son romanas, que se siguen traballando na actualidade, os pavimentos tamén son de endousado. En canto ao pavimento de endousado, se hai pavimento non hai pavimento, isto é unha imaxe dunha salina en Vitoria, a salina Sañana, onde en época moderna o que utilizaban como pavimento da salina era a propia sal, é dicir, deixaban de secar unha primeira capa de sal que facía de pavimento, é dicir, non facían un pavimento aparte, senón facían un pavimento coa propia sal, e así os sal que recollían tampouco se contaminaban con outro elemento que non fora sal. Pensamos que ao mellor o funcionamento desta salina sería algo así. En canto ás ideas de como se traía agua, se había canles, se non había canles, esta é unha imaxe do Congreso de Vitoria de un colega xaponés. Son unhas salinas en unha isla en Aguachima ou algo así. É tan fácil como traer a auga do mar nos caldeiros. Esa está. Non penso que non hai que darle tanta volta a como facían e como vendían, porque o mar está ao lado. Costaría menos o mellor levar a mar con 10 personas, 20, 30, que facer unha construcción que pode haberse arrasada polos temporais e demais. Por último,
axudou, que nos acompañou, que meteu as súas enerxías,